Obrigada, presidente. Eu vou facer unha intervención agora para os dous debates, para Australia e para Nova Zelanda. O primeiro que me gustaría dizer é que os beneficios neste tipo de negociacións son sempre unilaterais. Son sempre en beneficio do gran negocio exportador e sempre en detrimento das pequenas e medias granxas que se van seguir vendo abocadas a vender por debaixo dos custes de produción. Creo que, polo tanto, que os pequenos e medianos produtores e produtoras non gañan absolutamente nada con este tipo de acordos, mais tamén a pequena e media empresa local non gaña nada. Destrúense postos de traballo e vai en detrimento do medio rural. Son acordos que impactan tamén negativamente no cambio climático. Falamos regularmente da problemática do cambio climático, amosamos moita preocupación, mas, finalmente, seguimos impulsando, promovendo acordos que van contribuir á emisión de gases de efecto invernadoiro, poñendo en circulación ao redor do planeta mercadorías que non é preciso porque se poden obter en circuitos curtos. Por outro lado, tamén quería dizer que supoñen un enorme despilfarro enerxético e por todas estas razóns acho que deberíamos parar con estes acordos. Obrigada.